galegos é o máis salá. Ui, que medo. Pois é iso, home, é o que te digo eu, estamos moi mal considerados, somos a última merda. Si, ó. E mira que cando chegas ao purgatorio che din ti, pa Santa Compaña, pensas, Dios, vaya chollo máis importante me tocou. Pero depois resulta que nada. A Santa Compaña funcionou moi ben ao principio, pero despois veo a luz eléctrica e xa non hai quen cría na Santa Compaña. Acabouse. Hai que ir cos mundos, hai que ir progresando, avanzando. Pero non dixo nada, que es por logo din que gobernas ti. Eixe de riba, sonche moi quisquillosos. O outro día mandaron por inferno a Pancracio porque sei que se queixou de que traballaba moitas horas. O que te digo, o que te digo. Queres un petillo? Vai para cá, senón... Toma. Pois non pasan as horas aquí. Este poncho que a mí me matou. E logo fumabas moito. Non fumaba. Pero bueno, sempre andaba pedindo. E un día tuve unha mala suerte de irlle pedir a meu irmán. E resulta que ele non me quixo dar, que ainda máis rata que a min, discutimos os dous e matoume. Carallo, po teu irmán, Unha persona maravillosa. Ten un corazón que non lle cabe no peito, unha cousa extraordinaria. Pero nada, ten un pronto jodido que é o que o... Ai, a mí, tira ese pitillo que hai traballo. Vamos, veña, veña, que ven. Pois, vamos a Santa Compaña. Mais frío, mais frío. Pois, vamos a Santa Compaña. Este é un fácil e aburrido. Que vai ter? Isto resultaba divertido ao principio, ahora xa é repetitivo. Sí, ó. Bueno, eu por iso o petillo. Tes outro petillo? A recarallo non me extraña que te mataran, Como está a estrada, Trotsky? A xeada que caeu esta noite, hai que andar continuo que nos matamos. Onde parar aquel tunante que vai a pinta, Suba, amigo, suba. Que? Abrigouse, sei que vai frío. A min o frío tanto me ten. Eu nin sento nin padezo. Iso é lle pola circulación. Pásalle a miña sogra nas pernas. Pero que di, home? Acaso non sabe quen son eu? Pois non, agora aínda que me mato non caio, Son a morte. Así que a morte, pero a morte así en xeral, a lo loco, ala. Veña. É que vai vostede por aquí? E que vou facer? Choiando. Normal. É que esta zona dá moito de sí, Hai cada curva aquí que parece un circuito de Montmeló. Hai máis mortos que en Afganistán. Non, eu non veño por asuntos de tráfico. Vou a Santiago buscar un remolón. Non me diga máis. Un que non quere morrer, Nada, chico, que non hai maneira. Xente atravesada, É o carallo. Sei o que digo eu, que cando toca, toca. Claro. E se hai que ir, vaise. E xa está, e non vale porse a discutir. Ai, que teño dous fillos pequenos. Ai, que vai ser de miña muller sen min. Ai, que quero saber como quedou o Celta na UEFA. Home, non vale discutir. Home, por favor. É que a xente é ben pouco cumpridor, Carallo, porcona, como ves? Que parece que vas por bailar a luna a cazar un viudo. Ai, hai que saber estar, fillas de sitios, hai que mirar arreglada, non como a outras. Arreglada si, pero ti vas ser a raíña do putico. É que botaches, pártame un raio se non botaches a mondo lajarto, caralho. Lajarto é o que levas tinto as pernas. Ai, o que me dixo? Señora. Mira ese home, que me chamou a atención pola tua culpa e na miña vida vindiante no conozco. Imos facer que arregamos un pouco. Aí falaches. Persistencia. Ponte pare, mira. Aquela que tal e non é a viúda. Que pendo. Mira, vale, que pinta atrás. Eu que está con ela non é o cuñado. Ai, o cuñazo. Mira como mira pa ela. E se tenlle ganas a viúva. Ai, o que dis. Mira tal difuntiño quente, mira o que dis. Ai, cala a boca. Ai, é aquele a nai que parece que ríe en vez de chorar, parece que... Que Pancracio tiña moita leiriña de Dios para repartir. Moita. Tiña leiras. Eran edificables. Case todas. Parallo, logo tamén choraba eu. Oites, imos ver que traxe leva. É moto. Pero moito mellorou Pancracio, mira pa aí, hasta puxo piercings. Ai, que piercing nin que nada, tros miña. Son pendientes.
ti non ves que está unha muller que non é un home? Enjañácherme de velatorio non é aquí. Ai, tira para fora, vamos marchar. Espera. Que ahora que veñen pinchos, podemos esperar un pouco. Que agora viñemos en punto. Oiches, non se che ocurra meter os de foie gras como fixeches a última vez no bolso, que xa sabes como che quedou, Ti tomarme por tonta. Mujer prevenida. Vale por 7. Cada miña hermanciña. É para ti? Pa min tamén trouxe, non ti que pensa. Ainda has de Vente detrás reventar. min, que eu sei o camiño. número de ecuaciones del sistema es menor que el de incógnitas. Onde vai a nena? Eu que sei, non la vin. El rango de la matriz es siempre menor que el número de incógnitas. Logo estamos sós. Normal. Paquiño. Y por consiguiente... Pois daquela podíamos aproveitar, xa que estamos sós, para facer o amor aquí donde vais. Pero xa que te digo, me mira que es porca, Estaba eu tranquilo con geometría vectorial e ves, metía a falar de cousas que me poñen triste. Ai, que merda de home, mira, vou facer a cea, que así non perdo tempo. Que casa, chico, que casa. Menos mal que botan un Celta Fenerbahce. Xa que te digo, todo o día xogando, sácate da televisión que van botar o Celta, muller. Non podo, secuestrar os espíritos. Eu que espíritus, home, deixa de fumar porros que estades todo o día androgándovos. Non podo, se que me da que por eso. Ai, mamá. Palmira, venme la filla, mira, venme la filla que... Eu sei que lle ensinades aos rapaces. Pero que fai aí a nena? Sí. Secuestrar os espíritus. Está en outra dimensión. En outra dimensión, Virgen Santísima, de la frente a la brajeta para que el demonio non se me meta. Pero salme dai, mira con que roupa me foi para outra dimensión. Mira que te teño dito que te cambies, que vayas limpia de abaixo, que calquer día topamos no hospital que as brajas todas cheas de merda. Salta aí, vete. Non podo. Non podo, eso pásalle por ver tantas viudas, como a ti. Isto é todo as compañías ca que andas. Parva, con ese mamalón que estás todo o día no parque, que un día fai chumbón, a quen ten que aguantar co que veña? Que vai ser? É un porro. A que me agobia son eu, Eu non estou para estar nesta tensión, que estou camino pausa. Fala en favor, Paco, dille a nena que salte inmediatamente da televisión. E ti, fora aí. Vou facer a cea, que se me haga. Ai, mamá. Espabila. Aquí dentro non fala nada. Que se me te casa. Menos mal que mañá marcho para Astorga, que senón... Bueno. A ver, ella, fai forza a ti. Vivo! Que nena, estás ben? Estou guai! Buah, a dimensión! Uri, Sí. tens que provala. Buah, me vai dar un voltio, favor. Mi madre, como teñen a cabeciña. Ainda vou ter que probar un día esas cousas. Agora ven o Celta tranquilo. Ai, mamá. Agora Ferruco e o Duaro. Case que eu non vexo a partido tranquilo. Non está, marchou. Queremos a rapaza. Queremos a... Non, me... Ainda vou poñer a segunda, que... Ai, mamá, querida. Que estás, Leo? Paco, Que pasa? mira pa mí. Que teño? É ti moi mala cara tes. Non sei se non estarás collendo a gripe. A ver, fai así. Dios. Que pasa? Xa están os resultados das análisis. Este home está moi mal. A ver. Está morrendo, fíxese. Moi ben, pois non hai problema. Va a salir disso. Para que non sei que me dá. Pois hai que utilizar a psicología. Dicirlo directamente. Pero que non sexa un trauma para el. Poñerse no seu caso. Que non sexa duro. Xa sabe, sen presas, con calma. Xa, doutor, pero é que... Mira, aprende. Atontado. Teño algo que dicirlle, é moi importante. Xa ten os resultados dos análisis. Temos os resultados dos análisis e non temos dúbidas, porque apuntan todos cara ao mesmo sitio. Temos o resultado definitivo. Que maravilla, que peso me quita de arriba, doutor. Pois xa ve, porque aquí somos bastante profesionais e sabemos exactamente que é o que lle pasa. Pero que me vai dicir a min? Que somente tardaron ano e medio en darme cita, que maravilla. Para que logo digan, que pasa, periquita? Cariño. Doutor. Sí, pero que pasa? Que pasa? Non ve que estou ocupado? É que non me dá o resultado dos análisis e teño o coche aparcado en doble fila, teño medo que me levo o indastre. Ai, os análisis, sí, home, xa me lembro, verá, vostede vai morrer. Vai morrer daqui a pouco. Non, daqui a nada. En fin, xa me extraña que siga falando. Ata logo. Ui.
Díxeme ata logo, que tonto. Seguro que non o volvo a ver. Que teña sorte no tanatorio. Psicología. Imbécil. Cari, fíjate qué preciosidad. Tu cara. Muy buenas tardes.